Así gusta ya aos teus pais que o fagas e tamén as profes. A aula CEMID de Carballedo organizou para hoxe unha videoconferencia con Papá Noel. Ata alí chegáronse moitos nenos que puideron ver na pantalla o ídolo destas datas. Aproveitaron para falar con el e pedirlle algún agasallo, despois de decir como foi o seu comportamento este ano. Pero de seguro que Papá Noel será moi xeneroso e, aínda que se fixera algunha trasnada, terá agasallos para todos. Una princesa de Disney. Vale, teño unas moi bonitas. Vale, teño a Mérida e a Frozen e a Elsa e a Ana. Levareiche una que sexa ben bonita para ti, vale? Pórtate ben e mándame un bico. Una pelota, moi ben, apúntoche unha pelota. Mira, ti que tal? De fútbol, moi ben. Gustache xogar ao fútbol moito? Metes moitos goles? E corres moito pola banda? Sí, una muñeca. Una muñeca, vale. Cal queres que sexa esa muñeca? De Barbie ou de Nancy? Vale, escoita unha cousa. E ti, que me vas deixar a mí debaixo da árbore cando chega a levarte o teu regalo? Non sei. Home, pois eu pola noite cando vou viaxando teño moita fame. E gustame beber tamén. Tua leite e as galletas. Que me vas deixar? Vale, o que haya. Cantos anos tens? 6. 6, moi ben. E a ti que é o que máis te gusta do Nadal? Cantar pansoliñas, o poñer a árbore, comer turróns ou abrir os regalos? Abrir os regalos. Ai, que divertido es eso, nos lo pasamos pipa, Veña, pues agora pídeme ti un regalillo. Que queres que che leve? A ver. Una nave. Oh, David, cantos anos tes, David? 6. E ti que tal te portas na casa? Ben. Moi ben. Agora pídeme un agasallo. Que agasallo queres que che leve para este Nadal? Un microscopio y un telescopio. Oh,